As forzas da orde investigan xa os actos vandálicos rexistrados no parque escultórico situado en Punta Moreiras, no Grove, na pasada fin de semana. As esculturas danadas son 4, 2 bebés e 2 adolescentes, os que lles arrancaron literalmente a cabeza. Polo que nos din os técnicos de obras que recuperaron as cabezas, están tan deterioradas que só pudo ser a golpes, é dicir, seguramente colleron pedras grandes e parece ser, e casi bueno entrecomillar como pura diversión, pegarlle golpes con pedras hasta que as decapitaron. Na mesma noite na que se produciron estes danos na localidade houve outros puntos como na aldea comercial da Toxa, onde tamén se rexistraron incidentes. O alcalde Meco condena este tipo de conductas que atentan, como no caso destas esculturas, contra o patrimonio colectivo. Este é un acto de falta de civismo total e absoluta, de falta de educación, de falta de cultura e respeto polos muebles e o mobiliario urbano e polas, en este caso, esculturas, patrimonio colectivo de disfrute de todo o povo, non? Ante estes feitos, o rexedor fai un chamamento á reflexión. Entende que se trata dunha cuestión de educación. Non podemos vivir en un estado totalmente controlado pola policía e a Guardia Civil, non podemos estar poñendo cámaras en cada esquina, e eu creo que isto é unha cuestión de educación, é unha cuestión para reflexionar, é dicir, que sociedade estamos criando, que sociedade estamos educando, se o xeito de divertirse isto. As forzas da orde puxeron en marcha xa unha investigación para esclarecer os feitos e tentar localizar os autores que mutilaron estas obras. Vamos a ver se somos capaces de algún xeito intentar abrir unha línea de investigación e facer un seguimento para ver se somos quen de identificar quen podo ser os protagonistas deste acto de falta total de civismo, de vandalismo total e absoluta, e a partir de aí, bueno, pues vamos a ver se somos capaces de buscar algunha pista. As cabezas decapitadas xa foron recuperadas. Agora serán os expertos da Escola de Cantería da Deputación de Pontevedra os que avalíen se a súa restauración é viable.